vamos a falar cos de Lacazans, bueno, con tres deles, co Figi, máis co Benja e co Fran, que van a estar, están a piques de sair agora ao escenario a abrir esta edición do Armadiña, e van vir presentar o seu disco, sacaron este ano, o Homeground, chamase, pronunciai ben, non, Fran? Ese é o meu disco. Homeground, así, acento texano. Deciros un pouco de Texas. Homeground. E que tal, como está funcionando o disco? Porque é o primeiro disco que tedes, non? Realmente antes facíades, había unha maqueta, non? Unha versión. Sí, temos un mini LP que foi o primeiro que se sacou, e son temas, só había un tema propio noso, Fadji, que era o primeiro que se fixo, e depois o resto eran versións. E este xa é, por, como o seu propio nome indica, Homeground, que é colleita da casa, que xa temas nosos, na súa maioría hai dúas versións, pero despois son todo prácticamente temas nosos e que funcionan en directo mellor que as propias versións. Sí, eso iba a preguntarche, ¿no? Porque eu, cando vos coñecemos, erades unha banda de moitas versións, pouco temas vosos, ese salto, ¿no? De decirle tocar non clásicos, pero si temas coñecidos do rock, a composición propia, o público como está collendo ben, entón. Pois xa che digo, non é exageración, é a verdade, quero dicir, funcionan, pero tremendamente, a ovación do público sempre é maior nos temas nosos. Non desentonan no medio, é que parecen clásicos de ayer hoy sempre, pero son novos. Estamos contentísimos, levamos un verán super potente, xa o ano pasado tamén a nivel salas e así, tuvemos moito concerto e, bueno, que máis se pode pedir, non? De feito está vendo, están os seus Tractor Troy, están os de Maz Martín Trio, tamén, bueno, están aquí hoxe, está vendo como unha especie de resurdimento, non sei, pero unha brochera aí de grupos que fan estilos, igual non sabía antes o vosso, pero si sí, un rock máis clásico, cantado en inglés incluso, que antes non se... Non se miraba moito en festivais, sin embargo, agora está salindo, non? Que... Bueno, son estilos que sempre estuveron aí, nunca pasan de moda. E son, hai outros tipos de música que sí que pasan de moda, un ano gustan máis ou menos, pero este sempre está aí. Sempre vai metendo a cabeciña, agora despunta un pouco, sempre está máis abaixo, pero resisten. E xa para acabar, porque teñen que ir para arriba xa, que están a piques de sair. Fran, se quen vos queira mirar en setembro, tedes algunha data xa fechada para dentro 15 días, un mes, ou ainda ou consulten nas redes sociais. Sí, que estén moi pendientes do Facebook de Lacazans, tanto Twitter, como Facebook, sei que temos xa para a semana que ven, temos dos concertos, ou dous ou tres, sei que un deles vai ser en Moaña, dos da semana que ven, no bar de Moaña, bar con V, e outro non me acordo agora, pero estamos tamén no Festival da Luz, e vai haber no inverno tamén máis cousas, alas e cousiñas por aí. Pois xa sabedes, quen queira que non este aquí en Combarro non vai a mirar a de Lacazans aquí ao vivo, pode ir ao bar con V de Moaña, pode ir ao Festival da Luz, ou senón que busquen internet, nas redes sociais, porque vai haber de Lacazans para moito tempo este inverno aquí. Smoke me, smoke me, cause me, I'm the one.
Teatro Total, Terbutalina e Tractor Troy, que vos queda unha noite moi longa por diante, así que hai que disfrutala. Non olvidades, nós somos de La Cataz Conca e aí estamos no Facebook e no Twitter. Surrender.